Respaldo masivo á manifestación convocada polos hostaleiros de Vilagarcía. Preto de 300 persoas botáronse ás rúas para mostrar o seu apoio ao sector. Os hostaleiros reclaman a necesidade dun plan de rescate urxente e axeitado. Sí, o que levamos pedindo dende o principio, o sea, xa, e este xa se convirteu nun mes despois, outro mes despois, e así de maneira continua. Estamos intentando que entendan que xa falta comida na mesa, xa non é unha cuestión de poder ou non poder pagar un aluguer, incluso estamos falando de que hai xente que o está pasando mal para poder comer incluso. Dende o sector sinalan que a apertura só das terrazas é insuficiente para que os seus establecementos poidan manterse, pero que máis afecta ao sector é o temor a que nunha semana volvan a pechalos. É moito máis duro, é moito máis lesivo para os nosos negocios esa apertura, peche, porque ao final, entre os ERTEs dos chavales e bueno, pues a mercancía que queda sin vender e que temos moitas veces que tirar, todo eso nos fai moito máis daño que o mellor estar unha semana máis pechados ou 15 días máis pechados. A manifestación partiu dende a Praza de Rabella ata de Galicia. Ali tivo lugar a lectura do manifesto. Un escrito no que reclaman que se deixe de criminalizar ao sector e que se repartan as axudas con urxencia para evitar que máis negocios baixen as reixas para sempre. E nos teñen que pechar, que nos axuden dende o momento que nos pechan. Unha vez máis decimos, no mismo doga que nos mandas pechar, mándanos xa as axudas e, sobre todo, se as pido hoxe, que me cheguen dentro de 10 días, de 15 días, non dentro de 2 meses. Ademais, tamén pediron ás 4 administracións, Goberno, Xunta, Deputacións e Concellos que traballen en común e que axuden ao sector. Entre as súas peticións destacan a eliminación ou compensación de impostos e taxas de autónomos e axudas directas para compensar as perdas. Pero a súa principal reclamación é que se invista no sector o 7% das axudas dos fondos europeos, a súa proporción dentro do PIB. Téñenos que rescatar. Isto, coa cuarta parte co que se rescatou calquera banco dos que rescatamos no 2008, nos rescatan a todo o sector. A hostalería non estivo soa nesta movilización. Algúns comercios de Vilagarcía pecharon as súas portas durante un tempo como mostra de apoio. Simplemente mirando os números destas datas, mentras a hostelería estuvo pechada, pois nos damos conta que somos necesarios e somos imprescindibles un co outro. As movilizacións leváronse a cabo en toda a comunidade galega mostrando a unidade do sector hostaleiro. A seguinte manifestación terá lugar o día 13 de marzo en Santiago de Compostela.